Ola, moi bo día a todos os galegos do mundo. Dende aquí onde estou, vexo os tellados de Compostela. Estou nunha biblioteca, é evidente. E por qué? Porque dentro de moi poucos días xa hai ás portas o 17 de maio, o Día das Letras Galegas. Aquí en esta biblioteca, en cantas ocasións, se encheu de cultura galega a nosa homenaxeada deste ano, Luisa Villalta. Eu quero, hoxe, desde aquí, recordarvos que o 17, o día importante da nosa cultura, nunca nos esquecemos da nosa xente miúda, dos nosos nenos, e, polo tanto, tamén este ano vamos a ter o contacontos a través do cal os nosos pequenos van a poder coñecer a vida de Luisa Villalta, homenaxeada este ano nas Letras Galegas. Atentos, o día 17, ás 20 horas, hora de Galicia, polo tanto, cada un que adapte o seu horario ali onde este vivindo, a través do Facebook de Galicia Aberta, por suposto da web e do demais redes sociales de Galicia Aberta, podedes seguir o contacontos, o Correo do Vento contaravos, explicaravos, dibuixaravos como era Luisa Villalta e o importante que é cada día que queiramos a nosa lingua. Sempre é un momento bo para falar en galego. Moi bo día. Primeiro de todo, non? Bo día. Bo día! Ou boa tarde. Claro, é que o que nos Ou boa noite. É que o que iba a decir, é o que nos pasa ca galeguidade, porque estamos por todo o mundo. Entón aquí, o de decir bo día, boa tarde, boa noite... Non é solporse en galegos. É certo. E galegas. E galegas. Pero o que sí que podemos decir é hoxe un día de festa. Certo. Hoxe o día das letras. A nosa festa máis importante. Estamos hoxe aquí grazas á Secretaría Xeral de Inmigración. Xusto. E para celebralo, imos debuxar, imos contar, imos cantar... O que faga falta. Que imos contar vai ser unha historia que ten que ver con esta muller. Luisa Villalta, que é a persoa homenaxeada este ano polo Día das Letras Galegas. E nos imos a contar un conto. 1, 2, 3, vai! Galicia somos nós, a xente máis da fala. Se buscas a Galiza, en ti tes que atopala. Como é? Galicia somos nós, a xente máis da fala. Se buscas a Galiza, en ti tes que atopala. Cada día o facedes mellor. Pois sí.